As aventuras de Minchi. Minchi, que contenta estás. Como che gustan os almorzos nesa casa? Sí, encantan más torradas, sí. Con tantas torradas que se fan na casa dos López, ides necesitar unha plantación de trigo só para vós. Trigo? E iso do trigo que é? Iso que tes ao teu lado? O que? A ver. Pero se non cheira a torrada. Claro, o trigo é algo que está en moitas cousas que comen os nenos. Co trigo faise a fariña, así que as papas dos bebés, os cereais, Tamén. a pasta, os macarróns e os espaguetes, Ai, mi madriña. as galletas. Tamén as galletas. Vaya, encántanme. Ai, galletas, sí. Entón as galletas levan trigo. É algo imposible. Sí, Minchi, o trigo é un cultivo moi importante no mundo. Investigamos. Sí, investiguemos. A ver, vamos a investigar. O trigo. O trigo é un cereal. A parte de arriba é a espiga. E coa palabra trigo tamén nos referimos ás sementes, o gran de trigo. Seguro que coñeces outras dúas plantas de cereais con grans moi consumidas en todo o mundo. O gran de millo e o gran de arroz. O trigo é o gran máis consumido polo home desde hai moitísimos anos. Xa na antigüidade, o home inventou estes muiños nos que se metía o gran de trigo para convertelo en fariña. Coa fariña facemos pan, papas de bebé, macarróns e mesmo pastéis. Minchi, pero que fas? Ai, estou comendo unha torrada que lle collín a Olga. Pero Minchi xa notou que lle faltaba. Vaya, é que me encantan. Pois esa torrada tamén leva trigo. Vaya, que ben. Pois veña, trigo para todos. A ver, para todos non. Hai nenos que non poden comer nada que leve trigo porque lle senta mal, así que teñen que ter moito cuidado. Por iso hai galletas, pastas e cereais especiais para eles. Ai, vaya. Sí, son nenos ou adultos celíacos. Pero non pasa nada porque poden comer outras cousas. Vale, pero agora, que che parece se cantamos a canción do trigo? Vale. Veña, cantade todos comigo. Vamos. O pan leva trigo e as papas levan trigo. As galletas levan trigo. O trigo é un amigo, pero se é celíaco é un inimigo. O trigo é un amigo, pero se é celíaco é un inimigo. Que che pareceu? Unha canción moi graciosa e moi informativa, a verdade? Ai, ai, está me entrando a fame. Trigo,